O Goberno Municipal da Pobra continúa na procura dunha solución ao Estado dos Vestiarios do Peirao Comercial. Reunironse con membros do Partido Socialista no Parlamento para trasladarles o Estado no que se atopan os vestiarios. Os cales son empregados polas persoas traballadoras das consignatarias. O alcalde Xoselois Piñeiro e a concelleira Patricia Lojo mantiveron unha reunión cunha representación do PSDG no Parlamento Galego: Patricia Otero Rodríguez, voceira de pesca, Julio Torrado, voceiro de marisqueo e Noa Díaz, deputada autonómica pola provincia da Coruña. A motivación desta reunión foi dar traslado ao grupo parlamentario do PSOE do estado no que se atopan os bestiarios do peirao comercial, os cales son empregados polas persoas traballadoras das consignatarias. Eu quero agradecer a, a, portavoz, a portavoz de, de Portos do Grupo Parlamentario Socialista, o, o portavoz de, de Marisqueo e a, a Noa Díaz, que é a nosa parlamentaria de zona, agradecer ya que veñan a visitar o noso povo e os nosos problemas que temos eh, aquí no, en Portos de Galicia. Primeiramente mantivose un encontro na casa do Concello para debullar máis polo miúdo a situación das referidas a instalacións, así como da reversión dos terreos, a cal se traduciu en que as pistas o Parque do Castelo e a Praza Alcalde II Durán sexan de titularidade municipal, mentre que onde se atopa a sede do Club de Remo, o Xardín Vallinclán, o CAD ou a Escola Fernández Varela, ademais do Centro Social e o Edificio do Demarcado Municipal, están en solo de Portos de Galicia. Tanto o rexedor como o edil expresaron o seu agradecemento pola visita dos parlamentarios. O mandatario local fixo fincapé en que, ademais dos bestiarios, hai varios problemas que tratar como quedou reflexado na reunión e irán avanzando na súa solución. E, oxe, tínhamos a oportunidade de ter unha reunión xa desde as 5 da tarde para tratar todos os asuntos que teñen que ver ca, ca as instalacións portuarias, co os terreos portuarios. Temos varios problemas que tratar, como ven, quedou reflexado xa na na reunión e queremos, iremos avanzando pois, ao largo do, dos próximos meses, os próximos anos, intentando avanzar na solución. Pero se nos centramos basicamente pois, nun problema que xa é coñecido no povo eh, e que xa leva pois, demasiado tempo afectando a cidadáns do noso Concello de fora, porque somos traballadores, e digo traballadores porque creo que son eh, todos homes, Eh, os estibadores do, do Porto. Non? Tenen uns vestiarios que están nunhas condicións lamentables, como podemos comprobar na última visita da conselleira e da, e da presidenta, en condicións higiénicas incluso pois pues, penosas, onde non é admisible, non, a día de hoxe que se pode eh, desenvolver unha actividade eh, en esas condicións. Mm, sabemos que existe un proxecto, eh tamén revisando agora na na alcaldía eh para construir uns novos, sabemos que non eh, non hai acordo porque as tasas que repercutirían nos consignatarios son elevadísimas e, por tanto, non hai acordo nese sentido. Hai outra alternativa que sexan as propias empresas consignatarias as que construan os vestiarios, pero son dúas alternativas que llevan xa demasiado tempo sobre, sobre a mesa e hai que tomar unha resolución definitiva. Tamén apuntou que o das dependencias é un problema que xa é coñecido na pobra e que xa leva demasiado tempo afectando aos cidadáns do Concello e de fora, que son os estibadores do Porto e que teñen uns vestigarios que están nunhas condicións lamentables en unhas condicións xeánicas penosas onde non é admisible que se poda desenvolver hoxe unha actividade. Debe de haber unha chega máis importante por parte da entidade portuaria, que esas tasas non poden ser tan elevadas, que a concesión ten que ser efectivamente así, pero que teñen que darse ese servicio e de maneira inmediata. Os traballadores non poden seguir estando nesas condicións. Por lo tanto, convidar a que se reúna de novo cos consignatarios, eh, que busque unha solución definitiva e que se si é Porto, se si é Xunta Galicia que ten que asumir máis orzamento, pois que o fagan. Eh, o Concello vai estar vigilante deste tema porque non podemos esperar eh, pois máis tempo a que permanezcamos nesta situación. En representación da delegación do Grupo Parlamentario do PSDG-PSOE que se desprazou ata o municipio, o voceiro de Marisqueo, Julio Torrado, Sinalou que o porto para a pobra é un elemento fundamental imprescindible para a economía. Estamos hoxe para mm, traballar sobre unha cuestión específica. É certo, como traslou o alcalde, que te estivemos analizando moitísimas cuestións que teñen que ver coa xestión de portos. o, porto, o porto para a pobra é un elemento fundamental e imprescindible para a economía, para a vida social, para a vida desta de, de poboación. E ademais de todos os elementos que teñen que ver co porto, coa xestión dos terreos, coas concesións, pois hoxe falamos en específico dunha cuestión que ten que ver tamén coa dignidade dos traballadores. Hai eh, unhas vestuarios indecentes, hai unhas instalacións que non son eh, axeitadas, que non poderían ser aceptadas por ningún eh, traballador e que hoxe en día está sendo eh, obligadas por parte da Xunta de Galicia que se utilizadas por traball cando non deberá ser así. Non só que vemos é que a Xunta Galicia compromete moitos arranxos, pero non executa ningún, e que ao final agora está intentando que a través dunha maneira indirecta, que é repercutir logo en tasas portuarias, ao final os arranxos que necesitan xa por decencia ser levados a cabo, sexan pagados polos usuarios do porto, polos traballadores, polas empresas. Compre lembrar que o alcalde mantivo unha reunión dúas semanas atrás con representantes de Consignacións Barbanza, Consignacións Puebla e Consignacións Luis Martínez para abordar a situación.